As persoas con cancro manteñen unha doble loita, unha pola súa vida e outra para non virse abaixo mentalmente durante o proceso. No plano psicolóxico, é fundamental axudarlles a afrontar a enfermidade e que teñan o apoio dos seus familiares, que á súa vez tamén precisan ser fortes e adaptarse á situación. Por isto, no Día Mundial contra o Cancro, reivindícase o papel dos psicólogos oncolóxicos. Na adaptación, non, aos procesos dos diferentes procesos da enfermidade, incluso pois cando se fan conscientes de que non sempre se pode curar, porque claro, nos procesos aínda que a investigación avanza moitísimo, os tratamentos cada vez son máis efectivos, eficaces, pero bueno, síguense producindo pois moitos falecementos. A atención psicolóxica nun proceso contra o cancro é fundamental tanto para o enfermo como para a familia, pero na meirande parte dos hospitais é deficitaria. 48% dos hospitais non se atende realmente como debería, e outro 52% vaise atendendo, pero moitos casos non é por personal especializado. Con motivo deste día, os alumnos de cuarto de primaria do Colexio Lagostelle de Guitiriz achegáronse a Toula. Alí puideron repartir uns libros de contos escritos por eles mesmos e dirixidos aos pacientes de cancro hospitalizados. O obxectivo é facerlles algo máis levadeira a súa loita.